Eu descubrín que era daltónico cando estaba en terceiro de BUP. Tiña eu 15, 16 anos e nunha materia de filosofía había un capítulo de percepción. Entón o profe trouxo unha lámina destas de detección do daltonismo e aí descubrín con gran pavor que era daltónico. Até ese momento non o sabía. De feito, eu penso que a meirande parte dos daltónicos non saben que son daltónicos, porque ti naces así e, polo tanto, non notas nada extraño. A meirande parte dos daltónicos pertencemos a un tipo de, digamos, de problema que che permite ver cores, o que pasa é que non distinguimos cores que son demasiado próximas e confundímonas. Os semáforos, eu, por exemplo, vexo sen problema, as cores primarias tamén as vexo. Hai moitas probas para a detección de daltónicos, pero a máis popular son unha serie de circuliños que teñen moitos círculos pequenos de diferentes cores que fan un número que os daltónicos non podemos ver. Ese test é tremendo para nós, na vida diaria non percibes a túa limitación, pero cando che poñen un test deses quedas feito po. Para as profesións de ciencias, curiosamente, hai xente que di que temos certa vantaxe, porque os daltónicos, por así dicirlo, non nos despistamos tanto coa cor. Fixámonos máis nas formas. O que sí é certo é que hai profesións que eu non podería ter. Eu, por exemplo, non creo que pudese ser piloto, astronauta ou, pois, o mellor controlador dun aparello destes que vixía pois unha presa que ten diferentes códigos de cores, evidentemente eu ese tipo de cosas non as podería facer. A orixe do daltonismo é un problema xenético. Os varóns temos un cromosoma X e un cromosoma Y no noso par sexual, as mulleres teñen dos cromosomas X. Que ocorre? Que o cromosoma Y é moitísimo máis cativo que o cromosoma X. E a codificación das cores verde e vermella está nese cromosoma X. Se hai un fallo, o varón non ten posibilidade de tapalo co outro cromosoma, cosa que as mulleres sí que teñen. De feito, hai un 8% de daltónicos varóns fronte a un 0,5% de mulleres que son daltónicas. A min gustaríame ter sido muller. Se eu fose rapaza, vería a vida de outra cor, non? Entón, digamos que o daltonismo ven sendo un pouco de estigma da miña condición de macho. É o que hai.